Un pescador de Porto do Son captura 3 raías de 36, 30 e 24 kilos. Esta semana o mariñeiro fíxose con outra de 53 kilos que foi vendida na lonxa de Ribeira por 2,5 euros o kilo. Semana anómala no porto de Porto do Son. Esta mañá o pescador Juan Pablo Suárez capturou 3 exemplares de raia bicuda de gran tamaño na súa xornada laboral a bordo do seu Helena 2. Collínese para arriba, larguei ao congrio, ayer veu un de 53 kilos e hoxe viñeron 3, normal non é? Pero así hai veces que salen así grandes, 30, 20 e pico salen. Pesos que marcaba a báscula da lonxa de Porto do Son cando foi a pesalas. Unha ten 36, outra 30 e outra 24. A comezos de semana capturou unha raia de 53 kilos que se vendeu na lonxa de Ribeira. Os 50 o kilo. E pensei que iba a ir menos, pero bueno, ainda valeu. O outro día compraron para Plaza para Puebla. Prezo que agarda se repita hoxe na poxa. Suárez afondou na arte que usa para pescar o palangre, aínda que normalmente vai ao congro. Leva unha sardiña en cada anzuelo e veñen enganchados nos anzuelos. Pasa que moitas son moito máis grandes e abre o anzuelo a marcha. O congro está a ter valores que rondan os 2,5 euros o kilo, ingresos que se están a xerar logo dun inverno duro no sector.